Eu polo que máis sufro a día de hoxe polos meus pais. Eu teño un problema en canto a axudas médicas por problemas co meu pai. Entón, o que máis me preocupa ahora mismo é el, é a salud da miña familia, da miña nai. E pois non sei, quizás unha implementación moito maior nas axudas a estas persoas discapacitadas, sobre todo para a súa familia, a hora de, en plan de estudos, en tema becas e todo iso. Como comprenderás, é moi complicado que unha persoa, unha muller, como neste caso coincide que a miña nai, este pendiente dunha persoa totalmente incapacitada 24 horas ao día, sen ningunha axuda máis que a que lle podemos ofrecer nos unha man dereita, pois axudas tanto económicas como becas de estudos, como para realizar outras accións. Mellores pensións, todo mellor por maiores, que hai moita xente que cobra pouco. Bueno, moi axustado. Que ampliaran máis plazas, por exemplo, para temas de residencias, temas de guarderías, nos pueblos, sobre todo. Moitas cousas. Primeiro, que deixaran de roubar todos. E o segundo, que mirara un pouco pola xente tamén con discapacidade, porque eu son unha persona con discapacidade, e, bueno, atopas moitos obstáculos. A hora do traballo, que faciliten a entrada no mercado laboral.